A dragaxe do Lérez entrará parte do debate do vindeiro pleno municipal de Pontevedra. A cuestión será a protagonista dunha moción do Partido Popular a que os socialistas presentarán varias emendas para converter o texto nunha proposta realmente útil. Bueno, o que está buscando é unha nova excusa para non facer o que ten que facer, que é dragar o río Lérez. Transformar o que é un texto absolutamente partidista, propagandística e de autobombo do Partido Popular e da Xunta de Galicia nunha moción que de verdade reflicta o que é necesario para os veciños e veciñas de Pontevedra. Entre os cambios presentados polo Partido Socialista está unha nova demanda á Xunta, que a dragaxe do Lérez se amplíe ata a Ponte dos Tirantes. Cando baixa a marea, queda un pequeno rego de auga no medio, pero a acumulación de lodos é cada día maior, e isto, bueno, pois aparte de que desde o punto de vista ambiental o río non está nas súas condicións óptimas, nin nas súas, o leito do río, nin nas súas condicións orixinais, tamén dificulta a práctica deportiva. Tamén reclaman tanto a Xunta como ao Goberno Central unha análise profunda dos lodos que se retiren do Lérez. O obxectivo é confirmar que non serán tóxicos para os fondos mariños que os reciban. De non cumprir cos requisitos, os socialistas demandan que se traten en terra. É certo que supón un coste maior, pero inicial, pero é certo que supón un aforro a longo plazo desde o punto de vista ambiental e desde o punto de vista pois de merma ou afección negativa a outras actividades económicas como é o marisqueo, que tamén son importantes e moi importantes para Rías Baixas e particularmente para Pontevedra. Pero os socialistas, os populares, realizan unha lectura interesada do informe elaborado polo CEDEC sobre os puntos de vertedura destes lodos. Ademais do lugar tradicional na contorna da illa de Sálvora, os expertos sinalan outras dúas opcións, un punto nesta zona e un terceiro próximo á boca da ría de Vigo. O CEDEX establece tamén 4 criterios para seleccionar cal será o destino final destes áridos, polo que dende o PSOE defenden que a escolla se realice únicamente despois de contar con todos os informes técnicos necesarios. O que nos negamos é o que di o Partido Popular, que só haxa unha alternativa que a de Sálvora, que a nos a priori nos parece a máis inadecuada de todas, por esa proximidade á Ría de Arousa e por esa afección ao marisqueo e ao Parque Nacional das Illas Atlánticas. Dubido que cando se analicen os efectos ambientais sexan equiparables os de Sálvora e os dos dous novos puntos de vertido, tendo en conta que efectivamente o depósito neses dous novos puntos de vertido significaría empezar a alterar un fondo mariño en dúas zonas que neste momento está inalterado, non? Outra das modificacións que o PSOE quere incluir no texto dos populares pasa por reclamar a Portos de Galicia unha dragaxe puntual na contorna do Porto Deportivo que permita recuperar o calado preciso nos pantaláns inutilizados, tal e como reclama o Club Naval de Pontevedra. A actuación que se realizaría antes de iniciar a dragaxe xeral do Lérez.